Campus Auga realizou este ano unha nova convocatoria para a concesión de axudas a proxectos de persoal investigador con traxectoria excelente do campus de Ourense. A convocatoria xa está resolta e a proposta elexida é o proxecto Proxección do risco climático do mildio e alternaria na pataca baixo escenarios futuros en Galicia, Climpataca, do investigador da Universidade de Vigo, Xurxo Costolla. Estas axudas pretenden potenciar a captación e retención de talento para o persoal investigador adscrito ao programa Ramón y Cajal de Convocatoria 2023 vinculado cun centro do campus de Ourense que afiancen unha liña de investigación baseada nun proxecto que potencia as liñas de especialización do propio Campus Auga. O obxectivo xeral do proxecto Climpataca é avaliar a influencia do cambio climático sobre a incidencia destes dous patóxenos nos cultivos mediante a integración de modelos climáticos de alta resolución espacial e modelos epidemiolóxicos específicos. Os resultados do proxecto incluirán mapas de risco climático con alta resolución espacial, táboas comarcais con indicadores clave e un visor web interactivo para facilitar o acceso aberto aos datos. Esta información será de grande utilidade para agricultores, técnicos, administracións e investigadores, contribuindo á toma de decisións informadas e á planificación de medidas de adaptación fronte ao cambio climático no sector primario galego.